Por lo tanto, aprobados os orzamentos para o ano 2010. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a un durísimo comunicado de prensa que enviaban distintas asociacións do rural. Xa saben vostedes, aquelas asociacións que se xuntaban polo tema do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Atacan directamente a Concelleira de Urbanismo e tamén o alcalde estradense. Reunidas as directivas das asociacións veciñais das diferentes parroquias do rural o 26 de decembro e despois de ter visto na rolda de prensa ofrecida polo alcalde da Estrada e a concelleira titular de Urbanismo o xoves 17 de decembro, onde nos acusaban de mentir e manipular os veciños con manifestacións da propia concelleira como que non están dispostos a que nadie os engane nin trate de manipulalos, utilizando posturas que obedecen máis actitudes partidistas que o interese xeral dos veciños, tratando de xustificarse e manifestando que a nosa credibilidade queda en entredito, dicindo tamén que non se lle permitiu estar presente na xuntanza que mantivemos ca Dirección Xeral de Urbanismo o pasado mércoles día 16 de decembro, alegando que non podían ceder a condicións previas sen coñecer o resultado desta, por si delas extraían conclusións que fixese necesario ampliar o plazo. Primeiro, lembrarlle a señora Irene Aguiar que as asociacións mencionadas en ningún momento a criticaron a ela nin ao goberno, limitándonos únicamente a criticar o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Agora ben, dende aquí, tampouco imos permitir que nos desacrediten deste xeito, pois o que transmitiu na rolda de prensa do pasado mércoles 16 de decembro é a verdade. En todo caso, quen a debe desmentir será a propia administración da Xunta. E parece que o que peor lle sentou foi dicir que dende a entrada da nova Xunta non se reuniran con eles. O cal non debería pasar de anécdota, pois nem sequera entraban nos temas que levamos á reunión, posto que nós iso non tiñamos a menor importancia en coñecelo. Simplemente se unha conversa chamounos a atención do feito. Segundo, se alguén ten que xustificar a súa credibilidade diante dos veciños, está claro que non somos representantes das asociacións, pois convén lembrar que os partidos que se conforman o goberno da Estrada no seu día votaron en contra do Plan Xeral, alegando, entre outras cousas, que o rural era un gran perxudicado, o ser moi restrictivo con el. De aquí cabe extraer dúas conclusións. Ou ben os concelleiros que naquel momento formaban parte da oposición e agora algúns deles do goberno, ou ben non coñecían o contido da normativa e induciron aos veciños a ter falsas expectativas sobre os seus terreos, ou peor aínda, que eran coñecedores da normativa e que lles fixeron ter falsas esperanzas co fin de tumbar o partido que gobernaba nese momento, xogando intencionadamente cos intereses lexítimos dos veciños, e iso si se chama manipular aos veciños. Terceiro, convén lembrar que quen gobernaba a Xunta de Galicia nese intre era o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, a demoledora e famosa orde da Consellería do 5 de maio de 2006, pola cal se debe rexer o Plan Xeral da Estrada, foi ditada polos que conformaban o goberno da Xunta de Galicia nese intre e que eran os mesmos grupos políticos que formaban a oposición no Concello da Estrada naquel momento e votaron en contra do citado Plan Xeral, o cal como mínimo resulta sospeitoso. Agora, ben, isto non tería maior importancia se unha vez que acaban no goberno da Estrada refixesen o Plan Xeral do xeito que eles mencionaban en beneficio de todos os estradenses, algo que despois de 2 anos e medio gobernando soubemos que non era así. Cuarto, xa en campaña electoral, o que hoxe alcalde da Estrada proclamaba aos 4 ventos o caos urbanístico no noso concello e prometía sacar adiante o Plan Xeral en 6 meses. E que unha vez que ocupara o sillón de alcalde e a señora Irene Aguiar se facía cargo de urbanismo, para o cal lembremos que está recibindo un bo salario pagado por todos os estradenses, non foron quen de sacalo nese prazo, prorrogando ata un ano primeiro, logo para antes das eleccións autonómicas, e finalmente sae ao público o 20 de outubro de 2009, seguindo durante todo este tempo na mesma situación da que se procedía do goberno anterior. Agora ben, se os estradenses souberan antes das eleccións municipais cal ia ser o resultado de todo isto e que o Plan Xeral que nos ían presentar este goberno, no cal estaban postas todas as nosas esperanzas de ter un bo Plan Xeral, era este, preguntábamos, ocuparían xa os sillóns do salón de plenos que agora ocupan e cobrando un bo soldo? Que xulguen todos os estradenses, quen goza de maior credibilidade se o goberno, en particular a Concelleira de Urbanismo ou o grupo de asociacións veciñais que o único que defenden son os intereses da veciñanza e, en particular, do rural. Continúa, e máis longo aínda, o comunicado, pero tratamos a parte máis importante de un comunicado, en definitiva, que chega despois, xa saben vostedes, de aquelas descalificacións que se facía dende o Concello sobre a representatividade destas asociacións. En todo caso, o Plan Xeral continúa a súa andaina e, despois da exposición pública, as alegacións, se anticipamos que rondaban as 2.000, continúan tamén o trámite parlamentario. Cambiamos de asunto para achegarnos agora a outra historia. Neste caso chega, obviamente, dende o tempo. Será despois da publicidade.